Esta fin de semana a actividade festiva da comarca xa saben que está na parroquia de Merlán, en O San Cibrao será o protagonista das patronais e as cabras as protagonistas dunha das máis singulares e única en toda a xeografía galega. Os veciños presentaron hoxe esta cita que se celebrará do 16 ao 18 de setembro nesta Carballeira. A festa son este fin de semana e comenzamos o venres ca ca orquesta trovadores que trae que sesión vermú a a unha e a, a misa, ca procesión e e despois verbena a noite. Dispois o, o sábado temos a orquesta Brujas, e tamén a unha ver a misa e procesión e vermú e eh, despois á tarde ás 5 temos o campeonato de tute que no campo e eh, á noite pois eh, a verbena ca, ca orquesta Brujas e eh... A festa contará tamén cunha dose de humor a través dun monólogo a cargo do actor lugués José Manuel Amelo. E hai que innovar un pouco, este ano decidimos polo monólogo, outro ano pois non sei o que faremos, teatro, monólogo, non sei, incluso magos, chistes, a ver, a ver o que podemos incorporar. Todo no domingo celébrase aquí, aparte dos dos actos religiosos e festivos, a Feira das Cabras, que é pois un evento que chama a atención en toda a comunidade, ademais cada vez máis. Sí, bueno, este ano a partir das 10 teremos como sempre o, o que é o, a mostra do, do mundo da cabra e, eh, as diversas ganaderías que se acheguen aquí á feira e eh, bueno, será como sempre, ca, a misa a unha e a procesión a esta iglesia e eh, despois a degustación de, de cabra cocida como todos os anos con queixo e, eh, leite e produtos variados da cabra. E, eh, despois tamén temos que salientar que este ano eh, te, temos a colaboración do, da Asociación de Camiños de Inverno que van rematar aquí a xornada do domingo Eh, bueno, pois pues, tamén é un un exemplo para todos é eh, a colaboración entre as asociacións para intentar sacar adiante estas cousas que se están perdendo. De, eh, despois á tarde pois, como a sempre teremos os xogos infantís eh, estará todo amenizado por a charanga Támega, eh, un grupo de fiadeiras de de Antas de Ulla. Cantas persoas estades traballando na organización desta desta festa? bueno, na, na organización máis ou menos estamos os que, so, os que levamos a asociación de viciños, que debemos ser unhos 10 ou 12 agora, non, non me recordo, pero bueno, tamén hai que agradecer moito o traballo do resto dos viciños que colaboran aquí todo o día, e, e bueno, sempre hai a axuda de, moita, de moita xente que non está relacionada ca directiva, claro. De onde ven todo isto? Que sempre compre recordalo. Isto antiguamente, pois, eh, quitabase o pelexo, para pa facer o pelexo, para carretar o viño, que non había outro medio de transporte, e a carne, pois, lavase, e, e e despois comíase na, nas carretas e na vindima. Sempre, cada ano, foi indo a máis, foi indo a máis, pero despois, tuvemos aí uns anos, que un pequeno veixo, pero agora hora, volvemos, volvemos, a levantar isto, é unha, unha tradición de moi bello, que eu acordo de toda a vida, e xente moi maior, pois, moito máis que a min, sempre sempre houve os cabros na, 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 feira de Merlán. Cantos anos a ver a que se recuperou así con forza? A no con forza agora mesmo, dez ou unza anos pode haber. Queremos que veñan os tres días, como dices ti, que veñan a pasar ben con nós e eh, que conten con nós para pa divertirse, eh, para pa ter unha festa en xebre, como a do domingo.